Acórdanse cando hai nada máis que uns meses parecía que Galicia vivía nun eterno verán, non se acababan as boas temperaturas, os días soleados, pois miren. Dende decembro levamos xa unha boa temporada de choivas, non? Concretamente os 100 primeiros días do ano, pois choveu 910 litros por metro cuadrado, que é unha cantidade moi respetable. Pero hai que ter en conta de que houbo tamén, xa neste mesmo século, anos en los que choveu incluso máis. Por exemplo, no ano 2001, nos 100 primeiros días do ano a cantidade foi de case 1400 litros, que foi moitísimo máis que agora, non? En número de días, efectivamente, tamén levamos nestes primeiros 100 días pois 83 días con choiva, aínda que 4 deles son inapreciables, é dicir, menos de 0,1 litros por metro cuadrado. Tardou en chegar o outono e inverno e agora tardou en chegar a primavera, claro, porque realmente a primavera vai chegar con un mes de retraso. Acordaste hai uns meses que se alongaba un pouco o verán, non facía máis que facer calor aquí en Galicia, que era un pouco raro, había polas redes ese hashtag de Galifornia, non sei se crees que foi un pouco todo. Eu creo que sí, porque aparte estando en Galicia, sobre todo Santiago, que sempre chove, pois xa me parecía moi raro que fixese tanto sol. Bueno, agora está chovendo un pouco en todas partes, non? En toda Galicia, quero dicir. Agora sí, a verdade é que se botaba en falta porque cos incendios e todo, pois como que veñor pros montes e tal, pero bueno. Igual un poquinho de todo, sí. Eu non usaba, pero non sei, leva chovendo bastante tempo. Igual ven máis da man pois da escena surfeira, que sí que hai bastante. Pero a ver se vai parando, porque isto estudiar sí, pero algo de sol tamén se agradece. Agora é que non para, eu levántome o lunes pola mañá, miro o tempo e vexo que non para de chover. Leva un mes. Viñamos falando de eso, que necesitábamos un pouco de sol, porque xa van varios días que... No, varias semanas, o sea... Varios meses, casi. Varios meses, sí. Eu estaba dicindo que necesito ir para casa a ver se fai un pouco de sol e veño cas pilas cargadas, porque... De onde eres ti, Logo? Eu son do norte de Lugo, de San Ciprián. Pero aí tampouco fai moito sol, non? No, pero miren, vin o tempo este sábado da sol e dixen, Dios, ojalá aguante, e así viño o lunes con máis ganas para aquí. Porque é verdade que houve alerta por sequía e todo, Sí. pero, home, un pouco de sol de vez en cando tamén ven ben. Home, dá gusto, a verdade que sí, además ponte de bon humor, dache máis ganas de traballar, este tempo, é verdade que te... bótate para baixo. Bueno, yo la verdad he escogido esta ciudad por el tiempo, porque me gusta así que esté siempre nublado y que llueva y llueva mucho. Ah, o sea que tú eres de que te gusta así tiempo de lluvia, no echas de menos el sol. No, no mucho, la verdad, porque vengo de un país de sol, entonces donde hace mucho calor todo, entonces necesito así frío. Pois mira, eu teño ganas de que volvan as estacións. Isto de ter 4 estacións, non 2, de que chova 6 meses os outros 6 non. Un pouco de variedade, que todos os días igual, a min cánsame. Volvemos un pouco tolo o tempo, non? Porque estivemos en alerta por sequía e de repente empezou a chover sen parar. Sí, non, isto é terrible, de verdad que é unha cousa que non me parece normal. E ao final vai pasar o mesmo. Vai chover hasta xuño, logo non chover hasta xaneiro, bueno. E así temos que acostumbarnos, porque non creo que non queda outra.